Parece ben? Escoitadesme ben? Sí. Imos empezar, vale? Bueno, antes de presentarlos a eles, vou decirvos que eu son Uxía Gutiérrez, que traballei aquí fai moitísimos anos, casi 30, 27, 28 anos, máis ou menos, alá por mediados do 88 hasta mediados do 90. E quero agradecer moitísimo que se acordaran todavía de min despois de tantos anos, non? Porque eu pensaba, o sea, que, bueno, estiven ali, pois na idade de pedra, era prehistoria. Con decirvos, bueno, recién licenciada, non tiña nin idea de bibliotecas, todo o que aprendín, a verdade que é de agradecer, o aprendín aquí. Gústame moito sentir que este é o meu orixe, vale? Porque realmente foi aquí onde empezou todo. A miña vida laboral empezou aquí. Eu non sería hoxe quen son, nin tería o traballo que teño, nin todo tal, se non estivera antes aquí. Entón, bueno, eran as cousas, pois, xa vos digo, a idade de pedra, non había internet, que isto xa, pois, a determinadas idades de como, que? Que non había internet? Entón, que facíades? Como buscabades? Non, por exemplo, a miña filla, eu teño unha filla da idade casi de cando eu estaba aquí traballando. Era eso, pouco máis de 20 anos. Entón, bueno, moitísimas gracias, eso, sobre todo por ter en conta, por acordaros de min, por invitarme hoxe a presentar aquí a estos dous excelentes bibliotecarios e dous profesionais como a copa dun pino. Casi non nos coñecía, a Fernando un pouco máis, a Pilar, estou así. A verdade é que, bueno, un pouco para presentarlos, e dixen, bueno, pues enviádeme os vosos currículos para ver un pouco, pues, que conto de vos, non? Entón, bueno, vou empezar por Pilar, porque Pilar deixoume impresionada, sí, deixoume impresionada polas publicacións. Ah. Bueno, ela é licenciada, seguramente todos os que estades aquí a coñecedes mellor que eu, pero eu vos conto. É licenciada en Xeografía e Historia, na especialidade de Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela. Realizou varios cursos de doctorado no programa Economía e Sociedade do século XI ao XX, tamén na Universidade de Santiago. E, bueno, figuran moitos cursos no teu currículum, non? Cursos de Historia de Galicia, de Historia de Ferrol. Entón impresionoume porque é unha especialista na historia local. Era, pues, eu vía o seu currículum e dicía, esta persona é ideal, non? Para estar precisamente nunha biblioteca como é a biblioteca do Ateneo. Ten moitísimas publicacións da historia local de Ferrol, entón denme moita envexa, porque, claro, o meu traballo, o comentábamos ahora, é completamente distinto, moi, bueno, do mundo da medicina, tal. Entón eu vía títulos tan bonitos, os banzos municipais de Ferrol no século XVIII e XIX, Ferrol no século XIX, no período franquista, Ferrol e a Graña, os Ateneos no século XX, o Ateneo Ferrolán e o espírito do legado Carvajal, o Concello de Ferrol no reinado de Isabel II, Ferrol, tal. Pois dábame moitísima envexa, non? Poder ter un traballo que te invita a facer tantas cousas interesantes sobre Ferrol, non? O largo camiño de Ferrol ata alcanzar o título da cidade, Ferrol Vello nos séculos XVIII e XIX, un longo etcétera. Bueno, ela, como xa seguro que sabedes todos, pois estivo aquí dende o ano 96 ao 2009, vale? E logo de 2009 ao 2012 foi directora xerente da Galería Sargadelos de Ferrol. Bueno, como non a coñecía, pois eu puxeme a buscar un pouco a ver que podía sacar dela que non fora solamente un currículum, non? Entón, bueno, pois así, de algunha entrevista que encontrei por aí que lle facían na Voz e tal, pois vin que é unha apaixonada dos libros, como non podía ser menos, e que lle encanta ler, e que ademais tamén está nun grupo de baile, nun grupo de baile Perfecto Peijó do Real Coro Toxos e Flores de Ferrol. Entón, bueno, Pilar Blanco vainos hoxe a falar, supoño que do pasado. Unha chaladura como outra cualquiera. Bueno, pero non o sabíades. Pois mira, ves, sempre hai algo que descubrir que ten aquí unha persona que casi non te coñece, descubrir cousas da túa vida. Carmen, bueno, non o sabía. Supoño que vas falar un pouco do pasado, Sí, non? sí. Bueno, E logo Fernando Rivera, que é o actual bibliotecario daqui do Ateneo, pois é diplomado en Biblioteconomía e Documentación e técnico superior de Administración e Finanzas, unha cousa que a mí me sorprendeu moito, porque cando coñecín non me daba perfil para nada financiero, non? A idea que eu teño do mundo das finanzas, polo menos. Pero bueno. Sabes estudiar tamén a biblioteca, non? E facer números, non? Pois sí, hai que facelos moito, é certo. Bueno, el está traballando aquí dende decembro do 2009, non? Pois dende que Pilar sí. Moi ben. E logo chamoume moitísima atención que traballou en moitísimos centros de documentación, en moitísimas bibliotecas, totalmente multidisciplinar, é como a navalla suiza esta que sirve para un montón de cousas. Traballou na Biblioteca da Universidade de Vigo, en Xesdoc en Santiago, na Biblioteca Pública de Ferrol, na Biblioteca Pública do Estado da Coruña, en Exponac, en Ferrol, no Arquivo da Cámara Oficial de Comercio, no Arquivo Intermedio da Región Militar de Noroeste de Ferrol. Tamén traballaches no CIS Galicia, sí, non? En apoio á unidade de vigilancia tecnolóxica, sí, de ali máis que nada informático, bueno, sí. Moito máis. Estou resumindo, porque bueno. Entón, bueno, cando como a mí me gusta eso, falei un día con él e decía: "Bueno, es que me queda moi mal eso de contar un pouco, pois, os estudios, o que donde traballaches, como eres, non?" Entón, eu lanceime, e fixen unhas preguntas, ela así como moi amable, moi tal, e dixen: "Bueno, pois veña, esas contesto." Entón eu lle preguntaba, non, que como se consideraba. Entón díxome: "Unha persona alegre e optimista." E polo que eu fun coñecendo dende entón, realmente o é. Se me ocurreu preguntarle, non sei por qué, que horóscopo tiña, e díxome que Tauro. Non sei por que volo conto, porque non teño nin idea de horóscopos e non sei se isto ten moita relevancia, pero el foi tan amable que me contestou, dixo: "Eu son Tauro", non? De feito, estuve de santo o luns. Pois xa sabemos algo máis de. As aficións, bueno, pois os libros, como non podía ser menos, o cine, e sobre todo as pelis que rematan ben. Entón en isto eu xa conquistoume totalmente, porque a mí pásame o mesmo, non? Cada vez máis. Todas as de Frank Capra, non, pero bueno, eso é evolución. Unha referencia, efectivamente, unha alusión a Frank Capra. Bueno. E logo tamén é aficionado ao deporte, ao atletismo. Sí. Bueno, pois eso, eu traballo nunha biblioteca médica, xa te digo que son moi ben, moi sano e que están todo o día pois con non ese sei, tema. O gasto en médico sí que levo bastantes, non? Bueno. Deporte. Bueno, eu sei tamén que eres aficionada á fotografía. É sí, unha paixón traballado tamén de fotógrafo, sí, claro. Sí. Bueno. E logo lle preguntei: "Bueno, e ti se te chocase a lotería, que farías?" E o tío dime: "Puf, que faría?" Pero, sin embargo, despois, cando lle pregunto por un desexo, dime: "Pois que o Ateneo poida celebrar outros 40 anos." Entón xa tiven moi claro que é unha persona, pois, como, pois, un alma xenerosa totalmente, non? Porque renuncia incluso a que lle toque a lotería con tal de que o Ateneo cumpla outros 40 anos. E sen máis, porque, bueno, non teño moito máis que contarvos, quero deixarvos con eles, que son os que realmente hoxe vannos a falar un pouco, pois, eso, do pasado, do presente e non sei se do futuro. Dos 40 seguintes anos. A ver, dos 40 seguintes, vale. Hola, buenas tardes. Yo supongo, bueno, nos conocemos prácticamente todos los que estamos aquí y la inmensa mayoría también conocen perfectamente cómo es la biblioteca hemeroteca del Ateneo. Entonces yo, al plantearme cómo hacer esta charla o esta pequeña conferencia que podemos tener aquí hoy, a mí lo que, hablando con Fernando, pues él, llegamos un poco al acuerdo de que él hablara un poco, quizás más específicamente, de las colecciones que hay actualmente en el Ateneo y cómo se plantea todo de cara al futuro. Y yo me planteaba hablar sobre todo un poco del pasado de la biblioteca, cómo hemos llegado hasta aquí, y entonces destacar determinados hechos que para mí fueron importantes dentro de lo que es la historia de esta biblioteca y de esta institución, que la han podido marcar o hacer evolucionar y llegar hasta aquí y quizás ir un poco más allá, teniendo en cuenta que esta es una entidad privada, sin ánimo de lucro, donde había que trabajar mucho para conseguir fondos, medios y todo. Y entonces, bueno, la situación sigue siendo la misma, evidentemente, pero yo voy a destacar determinadas cosas que creo que marcaron un antes y un después dentro de la evolución de la biblioteca del Ateneo. Una de las cosas importantes en las que participaba la biblioteca era la revista Atenea, que todos conocen, porque era la manera, digamos, un poco de llegar al socio y hacerle llegar sobre todo todo aquello nuevo que se iba incorporando a la biblioteca. Tanto los libros nuevos que se conseguían, la menor parte de ellos comprándolos, la mayor parte de ellos gracias a las donaciones de los propios autores, de las editoriales, de todas las instituciones, y al decir todas las instituciones me refiero a no solo locales, es decir, no solo aquello que editaba el ayuntamiento, sino Universidad de La Coruña, Instituto Padre Sarmiento, Consello da Cultura Galega, diputaciones. Nunca hubo la menor dificultad en que todas esas instituciones a nivel local, gallego y tal, nos donaran todo aquello que se iba publicando. A través de esa revista también íbamos informando a la gente de las nuevas incorporaciones en la hemeroteca. Con el paso del tiempo, lo que intentamos también un poco fue dar a conocer un poco la historia de esa biblioteca. Es decir, por ejemplo, se escribían pequeños artículos rescatados del archivo de cómo se habían conseguido determinadas publicaciones, por ejemplo, lo que comentamos de cómo se consiguió El Obrero de una biblioteca de Ámsterdam, por ejemplo, la fotocopia que existe, intercambio de correspondencia con personalidades destacadas, con el director general de música, creo que están en lo que lo vinimos llamando como historias de la biblioteca, y cada trimestre se publicaba una pequeña historia que rescatábamos del archivo del Ateneo. Y también se ponían, por ejemplo, íbamos divulgando un poco también a través de los libros que teníamos aquellos que considerábamos que eran un poco más destacados, con los autógrafos de los autores que lo habían hecho: Gerard Bray, Tuñón de Lara, Torrente Ballester, hasta más recientes como Manolo Rivas, no solo o sea, de todas aquellas personalidades que iban pasando por aquí, nos gustaba también que tuvieran los libros autografiados por ello, ¿no? Nos parecía que tenía una mayor relevancia, aunque yo no soy especialmente mitómana en ese sentido, sí me parecía que de cara a la biblioteca podía resultar interesante. Esta es una biblioteca, la biblioteca del Ateneo siempre fue muy peculiar, muy, muy pequeña, pequeña espacialmente, con muchos problemas, eso nos originaba muchos problemas. En el momento en que yo la dejé, sin embargo, tenía un importante volumen de fondos hemerográficos, llegábamos a las 450 cabeceras y en monografías había como unos 7.500 volúmenes, lo cual es importante, sobre todo para difundirlos. No solo a nivel local, había uno de los problemas que, como Uxía comentaba al principio, y era toda la informatización de esa biblioteca. Estaba en estado bastante precario cuando yo llegué aquí en el año 96, también con mucho, no sé, Uxía dice que así como muy de repente, eso fue su primera aproximación, también la mía, y estaba, digamos, un poco en pañales en ese sentido. Lo que se hizo fue incorporar el programa Meiga de la Xunta de Galicia, un programa informático muy sencillo, pero perfecto, en realidad, para bibliotecas pequeñas como esta, y que lo que nos hacía también era estar en red con otras bibliotecas y que desde fuera de Ferrol se conocieran los fondos que había en el Ateneo. Era una manera también de difundirlos, de saber lo que existía aquí, que siempre fue una biblioteca que la tuvimos casi siempre enfocada hacia estudios locales y de Galicia, fundamentalmente, en cualquier tipo de materia, pero fundamentalmente de Ferrol y de Galicia. Y a través del Meiga sí se pudo, por ejemplo, incorporar todos los fondos, ir incorporando esas bases de datos para, digamos, un poco situarnos en el mundo, en el mapa, más allá de las fronteras de Ferrol. A mí una de las cosas que me gustó mucho hacer en esta biblioteca, por ejemplo, también, aparte de estar con la gente, intentar buscar todos los fondos relativos a Ferrol, y me gustaría destacarlo también en este momento, por ejemplo, fue de algunas exposiciones importantes que se hicieron aquí. Exposiciones referidas a las bibliotecas y a la biblioteca esta en concreto. Se hizo una exposición en octubre del año 2001 sobre los fondos de la hemeroteca del Ateneo. Yo creo que eso fue importante en el sentido de que se dieron a conocer mucho de los fondos de prensa que habían aquí y que hay y que eran más desconocidos. Es decir, todo el mundo asocia la prensa ferrolana, es muy prolífica a lo largo del siglo XIX y XX, pero no se conocen en realidad las cabeceras que había. Y no solo mostramos en esa exposición cabeceras de Ferrol, sino de otras muchas y desconocidas que existen en el Ateneo y que no se sabía que estaban. Revistas como era, me parece recordar, Un Mundo Exterior, que reflejaba perfectamente toda la Primera Guerra Mundial, una colección magnífica de blanco y negro que hay aquí desde finales del siglo XIX, o ejemplares de ABC también. Y en relación con esto y a posteriori se montó otra que yo creo que fue más especial todavía, por la gente que estuvo implicada en todo este asunto, que fue en el año 2004 la exposición homenaje que se hizo a Canalejas. Para mí fue muy especial esa exposición porque en ella colaboró mucha gente aportando sus fondos, demostrando una vez más, digamos, la magnífica relación que desde aquí se tenía siempre con las instituciones públicas en general y también privadas, que en este caso en concreto aportaron sus fondos, como por ejemplo el Archivo Municipal de Ferrol, que dejó fondos, la Biblioteca de la Zona Marítima del Cantábrico, que también nos dejó fondos, el Ateneo de Madrid, que trajeron obras de Canalejas, o de la Biblioteca y el Archivo do Pazo do Monte, que nos prestaron fotografía y documentación privada. Una magnífica exposición en la cual también el Ateneo mostraba fondos que tenían relación a Canalejas, como por ejemplo de ejemplares del ABC con la magnífica fotografía que suelen tener. Y para mí creo que fue un trabajo considerable, pero creo que muy atractivo y o sea, eso se acompañó de conferencias también y creo que fue realmente destacado porque desde la biblioteca se podían montar exposiciones de gran calidad y dar a conocer fondos muy interesantes. Una de las cosas que a mí también me produjo mucha satisfacción y creo que fue especialmente importante para esta biblioteca fue el convenio de colaboración que se estableció en el año 98 con la Universidad de La Coruña para que los alumnos que entonces se estaba iniciando la diplomatura de Biblioteconomía y Documentación realizaran sus prácticas. Creo que fue una colaboración muy buena por ambas partes, totalmente desinteresada también por ambas partes, pero que facilitaba que los alumnos que tenían que realizar sus prácticas obligatorias cuando llegaban a tercero, lo que se conocía como el practicum, que no sé si todavía siguen realizando, ¿no? Como han cambiado tanto los planes de estudios, no sé si todavía siguen en ello, pero ya desde el año 98 nosotros tuvimos a la primera promoción, que en ese momento llegaba a tercero, estaban ya aquí realizando sus prácticas. 100 horas de prácticas en la que, bueno, desde el Ateneo, pues yo creo que los acogimos de manera magnífica, siempre estuvieron los alumnos pues muy contentos y sobre todo porque se les aproximaba la realidad de la práctica bibliotecaria, es decir, antes de todas sus clases teóricas y de lanzarse al mundo laboral, se veían un poco dentro de lo que era la práctica diaria de la biblioteca y en realidad ellos pues veían notables diferencias entre las aulas y la vida diaria que hacían aquí en el Ateneo. Todos los años tuvimos alumnos, hubo años que incluso había tres alumnos a la vez. Otros años dos, siempre había alumnos. Para mí era muy satisfactorio poder compartir con gente joven, llenas de, bueno, pues de algunas muchas, con muchísimas ganas, ¿no? Incluso una alumna me llegó a decir que llega a ser la futura que ya era la futura directora de la Biblioteca Nacional de España, ¿no? O sea que la verdad que venían con mucho ímpetu. Tuvimos también nuestras peleas, sobre todo a la hora de realizar la atención al público, que algunos usuarios son peculiares, sí, y los pobres alumnos, algunos en realidad lo pasaban mal. Y a mí me gustaría dejar claro este asunto porque no eran becarios, eran alumnos que estaban en prácticas, aprendiendo, que ellos no cobraban. El Ateneo tampoco, ni yo tampoco teníamos ningún tipo de retribución económica, simplemente las ganas de poder colaborar con una diplomatura que se estaba implantando, que en aquel momento era única en Galicia, no sé si lo sigue siendo, sí, ¿no, Carlos? Entonces venía gente de toda Galicia que además después, bueno, pues te contaban todos los proyectos de futuro que tenían, cómo se iban a hacer la licenciatura fuera de Galicia, que aquí no la había. Entonces era gente joven con la que yo creo que ellos aprendieron y yo también aprendí de ellos. Con algunos sigo teniendo relación incluso y participaron mucho, se implicaron mucho. Por mi parte suponía un esfuerzo también en ese sentido porque las condiciones que establecía la Universidad de La Coruña eran de una máxima seriedad y de rigor en ese sentido, porque a los alumnos se les iba a valorar por el trabajo que realizaban aquí. Es decir, que había que darles una valoración contemplada en varios aspectos, como su integración, su trabajo, la puntualidad. Yo normalmente elaboraba una memoria de su trabajo y ellos también elaboraban una memoria del trabajo que realizaban aquí, pero muchos aportaban ideas para mejorar la biblioteca y colaborar en muchas de esas cosas y supongo que se conservarán porque casi todos me gustaba que dejaran una copia de la memoria que tenían que entregar en la universidad, me gustaba que dejaran copia aquí también en la biblioteca, porque ellos hacían desde su punto de vista una especie de historia de lo que era la biblioteca y a lo mejor pues del fondo específico que habían trabajado y de toda la actividad que habían realizado aquí. Entonces yo creo que eso fue de las cosas más gratificantes que ocurrió y yo creo que además muy beneficiosa para la Biblioteca del Ateneo el tener colaboración con la Universidad de La Coruña y que se la considerara y que todos los años la Universidad de La Coruña ofertara las prácticas en la Biblioteca del Ateneo y que todos los años alumnos de la Universidad de La Coruña quisieran realizar sus prácticas aquí. Para mí, la verdad es que era muy satisfactorio. Y sin embargo, yo creo que lo mejor, lo que le dio otra dimensión a esta biblioteca, bajo mi punto de vista, que a lo mejor hay otras opiniones, evidentemente, pero para mí una de las cosas más importantes, desde luego, fue el proyecto que llevamos a cabo con la Fundación Pedro Barrié de la Maza. Yo creo que le dio otra dimensión, una proyección increíble y sobre todo la salvaguarda de los fondos que aquí estaban. En la tercera convocatoria de proyectos de colaboración con la Fundación Barrié, el Ateneo, y en concreto la Biblioteca del Ateneo, presenta un proyecto titulado Recuperación, Digitalización e Posta en Valor da Biblioteca e Hemeroteca do Ateneo Ferrolán. Este proyecto fue aceptado por la Fundación Pedro Barrié de la Maza. Se concede el proyecto en marzo del 2007 y se va a firmar el convenio en el 2008. Un proyecto, yo creo que fundamental para esta biblioteca, para la hemeroteca, y a realizar en un periodo de 18 meses. Importante porque nos ponía al nivel de instituciones como la Real Academia Gallega, que había realizado un proyecto similar en años anteriores. Y porque sé además que había otras muchas bibliotecas que estuvieron interesadas en realizar proyectos semejantes y no fueron aceptados por la Fundación Pedro Barrié. Para mí fue, digamos, un orgullo que la Fundación Barrié tuviera en consideración el enorme patrimonio documental hemerográfico que se conservaba aquí para poder digitalizarlo. No solo digitalizarlo, porque el proyecto supuso mucho más para la biblioteca. Lo fundamental que se planteaba era sobre todo preservar los fondos. Había algunos fondos hemerográficos que ya, y Fernando los ha visto cómo estaban bastante deteriorados, ya no se podían prácticamente manejar. Evidentemente, en ese proyecto tampoco se podían incluir todas las cabeceras de prensa que tenía el Ateneo, entonces se hizo una selección de aquellas que eran más destacadas y sobre todo de fondo local, las que eran más importantes. Había otros aspectos importantes también, como era la equipación de la biblioteca. Normalmente una institución como esta tampoco podía permitirse el tener una equipación importante, me refiero que fuera incluso cómoda para los usuarios. Ese convenio nos permitió actualizar la biblioteca en su mobiliario, por ejemplo, en el equipamiento informático, que estábamos bastante en precario, y entonces estábamos bastante en precario en ese sentido y se pudo hacer un equipamiento informático moderno, no solo para el personal de la biblioteca, sino de cara al usuario, que tuvieran ordenadores decentes para poder acceder a Internet o para realizar las consultas y sus trabajos. Teniendo en cuenta además también, por ejemplo, que la Fundación Barrié donó 230 volúmenes editados por ellos, lo cual también es de agradecer, porque en ese sentido la Fundación Barrié siempre ha hecho unas magníficas publicaciones, casi todas referidas al ámbito gallego, de arte, historia, ciencia, y entonces eso también fue importante. Y sobre todo desde la Fundación Barrié se quería dar una mayor proyección y un mayor empaque también a la biblioteca, y se cedió una copia microfilmada, eso sí, en microfichas, del Correo Gallego. Del Correo Gallego, desde la fundación del Correo Gallego, desde 1878 hasta 1974. Fondo que el Ateneo no tenía y que no existía en Ferrol, ese fondo. Había la copia que tenía la Fundación Barrié, la propia del Correo Gallego, en la Biblioteca Xeral en Santiago, pero en Ferrol no existía una copia del Correo Gallego cuando era el periódico ferrolano por antonomasia. Y entonces, bueno, eso sí también fue importante, porque desde entonces ese periódico ferrolano se podía consultar en la hemeroteca más importante que había en Ferrol y en toda la comarca. Y después había, de cara al futuro, había la creación, bueno, pues de una página web donde, una vez digitalizada toda la prensa, se volcaría toda esa información y se pondría a disposición de todos los usuarios que quisieran utilizarla y conocerla. El proyecto fundamental, desde luego, la base de todo ello, era la digitalización de la hemeroteca. Y en ellos se incluyeron los periódicos más antiguos que había aquí sobre Ferrol, los, digamos, del fondo local. La Democracia, que estaba bastante deteriorada, que ya se rompía prácticamente, El Radical, Diario Ferrolano, Faro de Ferrol, todo prensa del siglo XIX y del siglo XX. Además de algunas revistas, como La Cruzada o la revista Acorazado, sobre la botadura del Acorazado España, que había un ejemplar a color y también se digitalizó. La digitalización de 5 volúmenes de los anuarios y debates y conferencias del Ateneo, que fueron publicados entre 1903 y 1907, que los originales estaban en la Biblioteca Municipal de Ferrol, que nos los prestaron en esa ocasión para poder digitalizarlos, porque el Ateneo no conservaba copia. Entonces sí se consiguió, por lo menos, que eso se digitalizara y que se quedara también la copia en el Ateneo. Y después algo que también era importante, que era la colección de fotografías, los álbumes de fotografías de la Sociedad Española de la Construcción Naval, desde 1900, 2 álbumes de fotografías, la inmensa mayoría de ellas de Pascual Rey, casi todas firmadas, conservadas en varios álbumes, en 2 en concreto. La intención ante todo de todo esto era sobre todo protegerlo, que quedara bien claro que todo era propiedad del Ateneo. He de decir que incluso con alguna de estas cosas hubo ciertas polémicas, que incluso se habló con el registro de la propiedad intelectual para garantizar La propiedad del Ateneo en todo esto y, sobre todo, lo fundamental era protegerlo, preservarlo para toda la ciudadanía, que eso se supiera, en realidad que se supiera que está aquí, que se puede consultar y que se conservara, fundamentalmente. Siendo la propiedad del Ateneo en ese sentido, que eso no saliera nunca de aquí y que se pudiera consultar, porque en realidad ocasionaba bastantes problemas. Creo que todo fue importante para la biblioteca, todo el proyecto este fue importante para la biblioteca y no sé, Fernando nos dirá, yo en realidad tengo poco más que decir que, bueno, que estuve aquí en esta biblioteca 13 años, que de muchas de los artículos que decía Uxía son escritos en la revista del Ateneo, especialmente, lógicamente, el dedicado al legado Carvajal, porque esa documentación está en el Archivo Municipal de Ferrol, en patrimonio, en las oficinas de patrimonio, y lógicamente, bueno, pues desde la biblioteca pues también era lo menos que podía hacer, teniendo en cuenta que este edificio forma parte del legado Carvajal. Y entonces decir que, bueno, que estuve eso, 13 años en esta biblioteca, que era como mi casa, y que espero que, bueno, haber contribuido a que esta biblioteca mejorara y que, bueno, y que sea útil para la ciudadanía. Gracias. Bueno, pois, bueno, graciñas, Pilar, por unha exposición, digamos, recuperación histórica, digamos, do que foi e do que sigue sendo a biblioteca hemeroteca do Ateneo Ferrolán. Eu, bueno, máis que nada plantexar agora, bueno, admito tamén correccións, no? Opinións, digamos, quería facer unha pequena presentación, así tamén desvío a atención en vez de miña persoa, pois nas diapositivas. Sí que é verdade por un pouco a situación actual da Biblioteca Ateneo Ferrolán. Moitos xa sabedes como está o impasse que temos, digamos, por mor da sobre rehabilitación, pero tamén por de manifesto a importancia, como decía Pilar, a importancia da Biblioteca e Hemeroteca do Ateneo Ferrolán, ¿no? O sea, porque é importante non só a nivel local, a nivel de bisbarra, incluso autonómico, como decía ela, pois está declarada de interés de ben para Galicia, desde 1979 forma parte das bibliotecas de Galicia, non? Antes que nada, quería facer un resumen gráfico, non? Un pouco melancólico, quizáis, se coñecíades, digamos, antes a biblioteca. Eu, como cheguei no 2009, pois hai cousas que se me escapan, non? Bueno, esta foi, bueno, incluso haberá máis, pois, compañeras miñas ou Uxía ou Pilar, non? Isto foi xente, os socios que estades aquí, pois, ou como Liceo, pois saberá mellor como estaba antes a situación da biblioteca. Isto creo que foi a primeira rehabilitación que se fixo, e se ubicou, para ubicar a biblioteca, pois, no donde está agora mesmo, no cuarto andar, non? Son fotos como recuperando do arquivo que ten o fotográfico Ateneo. E, bueno, un pouco a evolución, digamos, de que o que foi a biblioteca, a evolución gráfica, non? Se foi o aspecto físico, que non mudou casi nada, non? Salvo pequeñas cousas. Isto, bueno, isto foi cando cheguei eu, cando seu Pilar, e como se ve tamén un pouco a problemática que tiña Ateneo, non? A justificación de ampliación de esta obra, non? Que dá para mellorar o espazo físico, non? Porque, ao fin e ao cabo, todas, como di Pilar, todas esta biblioteca é unha biblioteca pequena, como a maioría da biblioteca de galegas, se acumula documentación, non pode servir a documentación como queríades, non? Ao fin e ao cabo, as revistas, pois, acuciamento de espacio, pois sí que era problemático, non? Entón a obra foi por mor, ao fin e ao cabo, de dotar ao Ateneo, pois, de unha estructura, digamos, que podía difundir e prestar un servicio máis adoitado, non? Para as necesidades. E, bueno, é un pouco, bueno, esta lectora de microfilme, non? Que temos, non sei se hai moitas bibliotecas en Galicia, pero nós temos bastante material en microfilme, non? Aquí moitos investigadores, pois, han deixado aquí a vista mirando as fichas, sobre todo non somente el Correo Gallego, senón tamén había bastante máis. Parte xa está digitalizado, outra parte non, pero bueno. Isto foi, bueno, a época casi que me tocou a mí, o sea, eu cheguei no 2009, creo que en xuño, en maio de 2010 xa estábamos empaquetando, no? Ilusionadamente, pois para a rehabilitación do edificio, no? Bueno, como dato, se baleirou todo o edificio, no? Como datos, son cinco contenedores de 10 toneladas cada un, non todo é material bibliográfico, senón tamén hai esculturas e pinacoteca, pero bueno, hai un fondo moi importante, non monográfico, pero sí hemerográfico, non? Bueno, sabes como quedou Baleira. Este sí que foi o aspecto que ten agora, o novo aspecto, non? Todo moi blanco e impoluto e que pouco a pouco, pois, vamos enchendo co material, non? A espera tamén de que volte todo o grosso do fondo. Esta parte foi a parte que se ampliou, ao fin e ao cabo, a fondo, pois, aquí habería unha parede. Esta parte é a parte nova, non? Do Ateneo. Bueno, o fondo é un fondo aberto. Bueno, temos tamén unha sección infantil, non? Que é fundamental, ao fin e ao cabo, non? A xente cando ven aquí as presentacións, as actividades, pois que teña a opción de estar cos nenos arriba e poda, digamos, disfrutar desta estancia. Bueno, esta era a parte antiga da biblioteca. E a cabo, pois, menos o chan, pois, máis ou menos sigue idéntica, non? E que agora, pois, temos exposicións, e sala de consulta, e, bueno, e pouco a pouco sí que xa temos unha colección importante, grazas, como di Pilar, ás doazóns, que ao fin e ao cabo, pois, non, a biblioteca o ten non unha sección a nivel galego tampouco. As bibliotecas viven, pocas teñen un presuposto, ou un presuposto, digamos, anual, e todas viven de intercambios, doazóns, como dixen eu sempre, moito material, sobre todo a nivel local, o máis importante está en casas privadas, non? E moita xente, pois, se anima a doalo. Bueno, tampouco me quero alongar moito nestes datos, non? Pero bueno, a biblioteca, pois, como decía Pilar, pois, está declarada para interese para Galicia, non? En ano 1979, pois, está integrada na rede de bibliotecas de Galicia, non? Agora mesmo, máis ou menos, ocupa uns 200 metros cadrados de superficie útil, non? E a distribución, pois, como todas as bibliotecas, pois, máis ou menos está diferenciada, non? Temos a sección de biblioteca de fondo aberto, unha sección que queremos que estea a parte de revistas ou publicacións periódicas, non? Unha pequena sección de filmoteca, xa que, bueno, nos acumulamos bastante material audiovisual, sobre todo polo tema de non só de produción propia, sino que temos a mostra de curtametraxes e mostra documentais todos os anos, e sí que xeneramos un volumen, ademais dunha información que non está nas canles comerciais e que sí que é moi interesante, sobre todo a nivel fílmico, no? A nivel galego, no? Unha sección infantil, bueno, lectura en consulta en sala, temos equipos informáticos para traballar sobre calquera cousa, conexión a internet, wifi, non? E agora mesmo o fondo geográfico, pois, deben estar en torno a uns máis de 12.000 volúmenes, non? Lembrar que a biblioteca, como decía Pilar, é peculiar, pero sí que é unha biblioteca especializada, non? Normalmente, anda que temos material de todo tipo, o fin da biblioteca é conservar todo aquel material que se publica en Galicia, que ten referencia con Galicia, escrito en galego, ou, evidentemente, de fondo local, non? Non queremos ser unha biblioteca, digamos, generalista, non? Como ser as bibliotecas públicas, como ser a de Ferrol, non? Senón especializada nun tema concreto. Neste tema, pois, é a nosa comunidade ou a nosa historia, non? Como podedes ver, a organización, pois, temos as típicas seccións de biblioteca, bibliográfica e distribución temática, como todas as bibliotecas, pero maiormente, como podedes ver, está composto por todo relacionado con Galicia, non? A maiores temos un fondo dedicado á muller, que tamén sabe máis Pilar desta sección, digamos, continuamos. Cando digo muller, me resto a documentación sobre movementos feministas e non malinterpretedes en outro tipo de revistas ou publicacións, non, digamos, non? Aparte un fondo de literatura infantil e juvenil, non? E un pequeno fondo de materiais en outras linguas, sobre todo en portugués, non? Ao fin e ao cabo, cando me refiro especializada nos fondos galegos, sempre pois collemos o que son as comunidades que lindan, en este caso no país veciño, non? E sempre temos documentación interesante, non? Aparte de novelas en inglés, en francés, pero son pequenos fondos que doan ou que forman parte de, bueno, o fondo local, que ao fin e ao cabo é o fin do Ateneo. Temos un fondo local non solamente desde o punto de vista monográfico, biográfico, sino hemerográfico, que agora veremos, non? Conservamos unhas cabeceiras de prensa únicas e moi importantes para a memoria local, non? E un fondo antigo que además o veremos máis adiante, atesoramos pois auténticas ollas biográficas, non? Nese aspecto. Bueno, os servicios que prestamos, pois todos os coñecedes, non? Os propios da biblioteca, aparte de consulta, lectura, temos internet, temos a opción tamén, agora o tema de escanear a xente, todo o mundo investigador que ven a consultar aquela información, pois a opción de escanear de mellor pois o que lle interese, se non é moito, para que non teña que fotocopialo ou imprimilo, non? Na actualidade, estamos en torno ás 780 cabeceiras de prensa, non? Moitas son únicas, un só número, tamén porque moitas só publicaron un só número, e outras tamén temos colección bastantes importantes, non? Tanto abertas como pechadas, de carácter nacional. Así que non temos unha diferenciación tanta de fondo específico local ou galego, sino que temos publicacións periódicas tanto a nivel nacional e internacional, non? Damos o blanco e negro, pois, que acá porque anda que existen, son coleccións importantes, non? Tanto la ABC de principios de século, o blanco e negro sí que son coleccións importantes. Prensa diaria, agora menos, pois recibimos a Voz de Galicia, ¿no? El Diario de Ferrol e o Faro de Vigo, e anteriormente sí que temos Correo Gallego, Diario Gallego, El Mundo, etc. Prensa tamén que se ha deixado de adquirir quizá pola temática fin que o noso, que é un pouco acumular, no? Material que ten relación con a nosa comunidade, no? Hai un problema de espacio, un problema de xestión que non podes aglutinar todo o que querrías, non? E, como comentaba Pilar, temos exemplares únicos do século XX, non? Que menos mal que están digitalizados, ao fin e ao cabo, non? Orixinais, en caso do Obrero a fotocopia, como el Radical, a Democracia. Yo creo que fuero es el microfilm, ¿no? Microfuero. Me parece que es microfilm. Pois pode ser. Tamén está digitalizado neste caso. De todas estas cabeceiras de prensa, a maioría, pois que, sobre todo que teñen interese para a nosa Combisbarra, pois está digitalizada ou se intenta pouco a pouco ir digitalizando, non? Nese aspecto. Resaltar, evidentemente, a colección do Ferrol Diario, non? En el norte, é a única copia que existe en Ferrol sobre esta cabeceira de prensa, non? Coa importancia que ten, non? Ten unha que cubra parte de unha historia, digamos, local que non cubre outro tipo de publicación, non? E, falando un pouco de da digitización dese material que temos, non? Se iniciou, como ben dixo Pilar, co proxecto da Fundación Barrié, non? No que se digitalizaron pois aqueles materiais máis importantes, non? Uns 3.000 arquivos daquela. Actualmente temos máis dun millón de arquivos digitalizados e están distribuídos baixo 140 títulos ou colección, non? Todo este material inclúe fotografías, publicacións periódicas, revistas, prensa e alguna monografía, non? Non, sobre todo de carácter, evidentemente, todo que se digitaliza ten que ver, digamos, con relación coa nosa comarca, non? Principalmente. Ou tamén pola súa unicidade ou polo seu carácter, digamos, histórico, pois tamén se digitaliza, non? Temos un arquivo fotográfico, como dixo Pilar, e tamén fílmico. Ahora mesmo andaremos sobre os 2000 títulos. O sea que, bueno, como temos o martes de cine, pois sempre se acumulan pois bastante material audiovisual de longametraxes, no? Documentais. O sea que facemos unha mostra de documentais en galego, máis ou menos estos anos, curtometraxes, música e produción propia, no? Se tamén organizador do Constantino Bellón, pois sí que hai unha colección de tanto de partituras como de material sonoro e fílmico deste certame, no? Temos unha colección de 2000 tamén fotografías, das cales pois en torno a 1400 están digitalizadas, non? Destacar, como dixo Pilar, a temática máis que nada se basa na construcción naval, militar e civil en Ferrol. Ao fin e ao cabo, pois, é casi a historia nosa, non? Os álbumes da Sociedade Española de Construcción Naval, álbumes tamén da Stanu, o Acorazado de España, cruceros Canarias e Baleares, lancha Guardapersas con Azor, non? Digamos, hai fotografías, non? Principalmente deste tipo de temática, fotografías de esteleiros, talleres, gradas, da da Graña, botaduras, actos culturales principalmente, ¿no? Que son os que están digitalizados e consultables. A maiores tamén un fondo que foi doado por Rodrigo Ramos Ardá, que en torno ás 200 imaxes, que sobre Ferrol e principios do século. Son pois fotografías que moitos coñeceredes, como as postais que se ven moito por internet ou podes ver na biblioteca, son relacionadas co urbanismo de Ferrol, Canto de Molíns, a Porta do Dique, Arsenal, ao fin e ao cabo toda a xeografía principalmente de Ferrol Vello e do barrio da Magdalena, non? E a maiores tamén hai un fondo de imaxes sobre dos anos 80, 90, postais e cartelería principalmente nosa, non? Bueno, e tamén as actividades propias tamén xeneran un arquivo fotográfico. Aquí, pois, o arquivo sonoro desta conferencia, pois, a grabación sonora pasará a formar parte do arquivo sonoro, no? Que todos podes consultar, digamos, ou acceder, no? Outras coleccións, o arquivo de partituras, como ben decía antes, das grabacións, Constantino Bellón, no? Que é o certamen internacional de gaitas, pinacoteca e obras escultóricas que forman parte non en sí da Biblioteca de Ateneo, pero sí do patrimonio cultural do Ateneo Ferrolán. Ponte tamén destacar o tema das colaboracións que temos institucionais, non? Aparte dos convenios coa Universidade da Coruña, o tema de para que a xente faga prácticas ou as becas, intercambiamos publicacións con moitos centros e institucións a nivel Galicia e tamén a nivel nacional, e colaboracións, non? Non solamente formativos, e tamén actividades, non? Pois estas son unhas poucas das que ha colaborado Ateneo, a Biblioteca, como a Universidade, a Xunta de Galicia, etc., non? En tanto privadas, públicas, prensa, etc., non? De feito, a sección ese de 25 anos da Voz de Galicia ou do Diario de Ferrol, o diario, pois, se collía da hemeroteca do Ateneo Ferrolán, non? Que, bueno, propósitos da biblioteca, non? Ao fin e ao cabo, non? Que o que queremos que destacar ou que queremos que se incrementen, non? Nesa biblioteca, pois sí que, aparte dos servicios propios que ofrecemos, que o préstamo, internet, o proxecto Tor, non? Temos bueno, a xente que non sepa, temos a conexión a internet no rastreable. Isto foi unha iniciativa das bibliotecas americanas co tema de que podas navegar sen que, digamos, a NSA te poda seguir as túas pegadas, non? Nos temos un acceso Tor pois, na biblioteca, parte de consulta en sala, colaboración, formación de usuarios, promoción dos fondos de actividades, as típicas da biblioteca, e o propósito pois, sempre é incrementar e difundir toda esa memoria local e toda esa documentación que nos chega, non? Temos tamén pois, exposición permanentes. Ora, todo o material que nos chega pois, é curioso, pois facemos unha pequena exposición, presentacións pois, a mellor de doazóns que nos fan, pois sempre se expoñen nas vitrinas para que a xente poda acceder e facer un pouco máis interactiva tamén a biblioteca. E queremos fomentar, ao fin e ao cabo, tamén as doazóns privadas, non? Para mí son bastante importantes, non? Xa o ano pasado lanzamos unha campaña e seguimos mantendo, non? Que a xente que se anime, que ten material na casa, sobre todo de interés local, que se anime a doalo, se quere, ou a prestalo. Posteriormente digitalizamos e lle devolvemos o material, non? Queremos facer acopio, principalmente ser unha hemeroteca virtual de referencia en Ferrol, non? Entonces, todo ese material, de feito, bueno, todas as coleccións que están arriba, pois a maioría son de doazóns privadas, non? Ao fin e ao cabo. Como dixen antes, eu penso que o mellor material local, de historia para historia local, está en mans privadas, non? Tanto a nivel bibliográfico como hemerográfico, ¿no? E sí que nos gustaría, pues, aglutinar, ¿no?, sexa físicamente ou virtualmente, esa documentación para poder difundila, ¿no?, ese aspecto. Un exemplo, además cabe destacar, porque ao fin e ao cabo foi unha doación inesperada e moi interesante, dentro desas doacións, pois unha foi este libro, non?, que está impreso no 1574, do século XVI, foi impreso por, bueno, de Cristóbal Plantino, que é Patrimonio da Humanidade, ten un museo en Amberes, esta imprenta está declarado Patrimonio da Humanidade, non? E como xa comentei, moita xente que ven, destacar que somente existen cinco exemplares no mundo, non? O dito, o que a xente ten en casa a veces se sorprende, non? Pois eu digo que dentro das doazóns sempre te atopas sorpresas, en este caso, pois, atesoramos unha xoia bibliográfica que estamos pendentes, a Deputación, pois, colabora con nós para poder rehabilitar, restaurala, perdón, está digitalizado, para xente que queira consultar ou que queira acceder, non? Outro exemplo, pois, isto é unha donación tamén de agradecer a Rilo Maquinaria, que aparte de reciclar material, pois recicla libros que iban no medio dos escombros, non? Isto son cartas eruditas e curiosas de Benito Gómez Feijóo, non? É unha colección de 15 volumes, nós temos oito, que son do século XVIII, e todo isto viña, pois, en doazóns privadas, non?, que temos dai que lle dé moita importancia, non?, a este tema de doazóns e de colaboración que da xente, digamos, ten co Ateneo Ferrolán, non? O punto, para mí, bueno, tamén para Pilar, é o punto fundamental o grosso da colección do Ateneo Ferrolán e por que é importante, digamos, a Biblioteca Ateneo Ferrolán é a súa hemeroteca, non? A nivel biográfico, pois temos cosas interesantes, pero a nivel hemerográfico, pois temos cousas únicas. Tampouco quero ser un pouco, teño presumir moito, pero a nivel galego, a hemeroteca de Ateneo Ferrolán é unha das máis importantes. Por qué? Non só porque o material que ao fin e ao cabo é carácter local que temos, non? Como decíamos, como comentaba antes Pilar, pois radical, democracia, etc., non? Senón temos coleccións, para facerse unha idea ou comparar con a xente, o servizo que prestamos á comunidade de Bisbarra pois é fundamental, xa que evita que moita xente, pois, teña que ir a Coruña ou teña que ir a Santiago a consultar, por exemplo, o Faro de Vigo ou a Voz de Galicia, non? Aparte de outro tipo de coleccións, non? Non solamente, bueno, a da Bisbarra, me refiero a Bisbarra Ferrolterra, temos Ortigueira, Pontedeume, pois evita, digamos, que a xente teña que consultar nas hemerotecas de certos dos periódicos máis importantes, pois teña que ir a desplazarse hasta a capital ou teña que ir a Coruña, non? Como comentaba antes, agora mesmo temos moita parte digitalizada, sobre todo a fundamental, a principal, está digitalizada e cada vez, pois, sí que se incrementan a colección, non? A fin e ao cabo da mesma, non? O acceso é libre, se pode hacer físicamente, se pode hacer digitalmente e en breve, pois, vía web, non? A rehabilitación sí que marcou un pouco un impase, retrasou certos proxectos, certos planes que tiñamos para a biblioteca do Ateneo, pero agora estamos retomando e esperemos que en breve, pois, podamos prestar esos servicios que inicialmente queríamos dar. Bueno, o arquivo de imaxes comentábamos antes, non? Pois unha dos proxectos que a directiva anterior, pois, tiña en mente, pois, a creación de memoria histórica gráfica, non? Todos os concellos, a maioría deles, pois, xa FENE, fan acopio a nivel, neste caso a nivel institucional, a nivel gubernamental, de fotografías normalmente privadas da xente, non?, co fin de facer unha memoria gráfica do entorno, non? Pois Ateneo nese aspecto, pois, naceu a idea de facer o mesmo, non? Tuvo frutos ese chamamento, xa que moita xente, pois, donou material gráfico que temos arriba, de feito hai recortes fotográficos de prensa, non? Aínda que non son. Fotos orixinais, sí que fai está colocado en álbumes e sí que fai un percorrido, pois, por exemplo, no Ferrol, na reconversión naval, a nivel de prensa, tes unha historia gráfica de todos eses feitos, non? Aparte de outros feitos tamén que temos. Entón, bueno, creemos que animos a xente que teña material na casa, pois que se acerque hasta aquí, e o escaneamos, e o devolvemos como estaba antes e lle damos unha copia tamén digital. E queremos tamén ser un referente, queremos facer a copia desa memoria gráfica e que podamos difundir en breve, ¿no? A Filmoteca, fundamentalmente curtametraxes, polo que antes falábamos, ser mostra de curtametraxes, xa levamos 15 anos facendo esta mostra e acumulamos sobre todo material non comercial, ¿no? Que non está nos canles de produción e de aí pois a súa importancia, ¿no? Bueno, que retos para esos 40 anos que vai seguir a Biblioteca do Ateneo, ¿no? Pois ser un referente tamén a nivel local, ¿no? Como lendo un pouco como ves na diapositiva, ¿no? Ningún ser humano esquece o lugar onde pasou, digamos, os primeiros anos da súa vida, ¿no? A súa infancia, ¿no? Queremos un pouco servir esa información á comunidade, non ser un punto de información, ¿no? Para calquera cuestión política, xa que temos documentación hemerográfica, ¿no? Para seguir a parte biográfica de esa temática, ese material, ¿no? Aparte, bueno, de cualquier cuestión educativa, comercial ou recreativa, como calquera biblioteca, ¿no? Ser testemunho do pasado, ¿no? Presente e futuro da nosa historia, ¿no? E conservar un material sensible ao paso de tempo, ¿no? E, evidentemente, ser difusora de toda esa información, ¿no? E a hemeroteca, pois, por que é importante? Pois, bueno, todo o mundo que ha estado, que ha investigado, sabe a importancia desos fondos hemerográficos, ¿no? Formación, bueno, al fin e al cabo, estudio de investigación histórica e de promoción de país. Al fin e al cabo, a hemeroteca do que hai información sobre a actualidade que nos atañe directa ou indirectamente, ¿no? Dá unha forma de unha formación, a máis, sobre todo, a pesar do nivel da prensa, ¿no? É mellor solamente que a televisión, pois consultar pois máis medios, é a única hemeroteca da comarca, ¿no? O que comentábamos antes, evitar desplazarse ata Coruña ou Santiago a consultar certos fondos, ¿no? De feito, vamos falar fai pouco co un informático do arquivo da Voz de Galicia, tampouco me cerciorou que teñan edición local de Ferrol dos anos 56, que teñan unhas catro páxinas que eran falando de Ferrol, pois non me puso a asegurar que tiveran copia digital dese material, ¿no? Pois de aí a importancia a hemeroteca do Ateneo Ferrolán, salvo que as excepcións de algúns fondos que teñen a biblioteca pública, non existe copia dese material. Eso que falamos da Voz de Galicia, ao fin e ao cabo. Que problemas tamén xenera, pois, toda esta información, no? Pois xestionala, ao fin e ao cabo. A hemeroteca, o crecemento de periódicos é brutal, no? Calquera que se vaya a unha biblioteca, pois o nivel de fondos pois se incrementa de unha maneira considerable. Así como as biografías, pois podes ter un maior control sobre ese incremento, a nivel biográfico é moi difícil, no? Entón, tes un problema de espacio e tamén de xestión físico, no? E, a súa vez, xenera un problema de xestión e de acceso digital, no? O sea, que toda esa situación xenera gran cantidad de datos que tes que difundir, no? Non só en local, senón tamén vía web, no? Esos son un pouco nos retos que calquera biblioteca ten e nos que estamos agora, no? A fin e a cabo. Bueno, Ateneo apostou fai tempo por software no propietario, evidentemente, anda que temos aplicacións como Omega, non? Sí que queremos, eu sempre apostei por software tamén sinxelo, non? Ese aspecto, xa por miña formación, ou por como traballei en varias bibliotecas, sempre un pouco me escapei ou evadí un pouco software, aínda que non fora libre, sempre a veces é moi pechado, non? E non te permite unha xestión, sobre todo a nivel de pois, facer de copias, etcétera. E sempre un pouco evitei ese tipo de software, non? Creo que o sinxelo sobre todo para consultar a xente é o máis obvio, é o máis fácil. E aquí no Ateneo pois, sempre utilizamos ese tipo de software, non? Pequeñas aplicacións que programamos para difundir, pois, digamos, todo ese material que temos, non? Es un pouco o reto que ahora mesmo temos na biblioteca, o objetivo, non? Facer xestionar todo ese material de unha forma eficiente, non? E servilo a xente, non solamente en local, senón vía internet, que é o seguinte punto, que é o noso reto, crear a biblioteca digital, ese proceso que comezou xa fai tempo coa Fundación Barrié, e que tivo impas por mor da súa irritación, pois agora o temos continuando, está funcionando, en local, están probas, en breve esperemos que Ateneana, esa biblioteca digital, con todo ese material que temos digitalizado, pois poda ser accesible non solamente aquí, na biblioteca, senón a portas afora, non? Ao fin e ao cabo. Que vai ofrecer ese portal web, non? A parte de información xa da biblioteca, que podemos tamén consultar na página web de Ateneo, non? E a parte de información do fondo bibliográfico, pois se pode acceder ás coleccións digitais, non? Non só publicacións periódicas, monografías, imaxes, senón tamén, pois dentro das súas capacidades, evidentemente, pois o arquivo sonoro, como tedes, pois, nas xornadas doc que fixemos no ano pasado, pois están disponibles, e o arquivo tamén audiovisual, de feito hai un canal YouTube para todas esas actividades, pois intentarán subir, pois, nesa plataforma web, no? Ese é o fin, digamos, o fin da biblioteca, ao fin e ao cabo que difundir, no? Neste caso, pois sí que a aposta é por esta plataforma, que, como digo, estamos en probas, pero en breve, pois, supoño que todos podes acceder, no? Un resumo un pouco gráfico, ao fin e ao cabo, do que queremos, no? Que se toda a información, tanto o arquivo e, bueno, demográfico e biográfico, pois se canalice a través dese portal web, esa plataforma web, hacia o exterior, no? Que sea unha xanela, ao fin e ao cabo, ao mundo desde Ateneo Ferrolán, no? Pero bueno, como dicen, tampouco me quería extender, xa que, bueno, me gustaría que tamén fora un coloquio e tamén un pouco comentar o que máis os queirades sobre o Ateneo. Tedes a página web Ateneo Ferrolán para consultar a información e tamén o Twitter da biblioteca, onde se van publicando novedades e todas as que a información que nos vai surxindo. Entón, bueno, ata aquí, o dito, non me queda estender moito máis. Non sei, queres facer alguna pregunta ou? Pregunta que antes creo que, bueno, non sei se fala Pilar, unha cosa moi importante no seu día, creo que xa estaba usted, foi cando o Ateneo, a biblioteca, entrou na rede de bibliotecas públicas. Non recordo que ano fora, non sei se. 1989. 89. Estaba eu. Estabas ti xa? No. No, estaba eu. Sí. Sí. Hasta mediados do 90 estive eu aquí. Bueno, máis que destacar eso porque eso, Sí, bueno, a intercambio que enviaba información, publicacións. Sí, o que decíamos, destacar o da súa importancia, o sea, aparte de declarar interese de está arriba a grabación da Televisión de Galicia, pois se queres consultar, non? Formar parte da rede de bibliotecas, claro, no 89 tiña moito sentido, ao fin e ao cabo non tiñas internet, non tiñas como acceder, e sí que era moi importante formar parte desa rede, non? Agora, menos porque tes a túa propia plataforma web, a túa página web, onde aí podes difundir os fondos, incluso embeber ao teu fondo digital na rede de bibliotecas, non? Sen ter que depender Pasa que antes do software da Xunta de Galicia, Dependías non? Claro. Unha rede con outras bibliotecas de outros ateneos non vos aportaría nada. Bueno, realmente o que existe é a rede, bueno, a rede de bibliotecas incorpora tamén tanto bibliotecas de carácter público como privado, de interese. Con outros ateneos, o intercambio, a comunicación que tes é máis que nada, pois, vía mail, ¿no? Digamos, teñen páxina web, algúns teñen fondos, pero sí que tes unha comunicación, sobre todo a nivel bibliográfico, o sea, que intercambias publicacións, ¿no? Eso sí que é moi... Pero si algún proxecto común, por exemplo, a hora de eso, ter fondos todos xuntos para digitalizar cousas ou tal, eso non... No, pero deben ser son moi distintos os ateneos. Sí, eu falo máis, a mellor, baixo a miña perspectiva, por exemplo, que si nas bibliotecas de ciencias da saúde é moi importante para os colectivos. Eso es completamente diferente. Siempre hubo buenas relaciones con cualquier tipo de institución, nunca hubo ningún tipo de... a la hora de intercambios, de publicaciones, y eso nunca hubo problema, más bien todo lo contrario. Sí, todo lo contrario, ¿no? Al fin y al cabo, los ateneos pues sí que un pouco tamén reclamar a súa importancia na historia de la historia, pues pedías un libro y te mandaban una caja de cosas, o sea, me refiero a instituciones a nivel gallego. Cando estaba eu a Fundación Barriera, que surtía isto moitas veces de fondos. Sí, pero bueno, yo, por ejemplo, que antes non nombrei, que vi aí el logo del Centro Ramón Piñeiro de Estudios de Humanidades, Luis Alonso Girgado, que siempre se portó fenomenal también en ese sentido, mandaban todas las diputaciones mandaban, o sea, sí, no, sí, en ese sentido no hubo problema ninguno, sí, claro, sí, colaborando, no había problema ninguno. Que Centro Ramón Piñeiro ou Institucións Punteiras a nivel galego, pues, enviando sus también, publicacións. Después desde aquí se enviaban las publicaciones del Ateneo, porque también te interesa que el cuaderno del Ateneo o la revista del Ateneo esté en las principales bibliotecas. Se mandaba a la biblioteca de la Universidad de La Coruña, a la Biblioteca Xeral de Santiago, sí, no, el Padre Sarmiento, o sea, se procuraba difundir también las propias publicaciones del Ateneo, y eso te revertía que después también el resto de las instituciones te daban sus... Y se pedía mucho, yo sinceramente, yo también le echaba en muchas ocasiones mucha cara. O sea, yo cuanta presentación de libro había, iba y pedía. Bernardo debió sufrirlo también, o sea, yo voy y le digo, me regalas el libro para la biblioteca del Ateneo, con toda la cara del mundo, o sea, sí. También es verdad que nunca nadie me dijo nunca que no, ¿eh? Pero también... ¿Tú me dijiste que no? No. A ver, non sei se había entendido a palabra de antes. Quería facer unha pregunta. Ah, fai. Vamos a ver, o problema que hai moitas veces, digo como usuario, de moitos, de moitos arquivos, en relación nomeadamente a publicacións periódicas, que no caso de Galicia en concreto, que hai un exceso de publicacións periódicas de ámbito comarcal. Sí. De tal maneira que é unha cosa fundamental que antes, por exemplo, Mela da Viña, na Biblioteca da Marina, facía, sí, que era vaciado dos contidos da revista da Marina, por exemplo, que para mí como investigador era moi útil, non? Eso engadille un traballo enorme a calquera persoa que traballe nunha biblioteca pública. Sí. Pero máis que, perdona, Fernando, porque ti un firme defensor dos medios estos, e me gusta máis seguir traballando. Sí, a mí tamén. E te vou pedir un exemplo, a copia que vereches dun trozo de Correo Gallego non se lee. En pantalla é prácticamente visible. Claro. Sí, no, a copia... No, espera, entonces, claro, sí. A dificultad, a mí me parece moi ben que a xente que entres un Pontedeume ou que este Ateneo, ou que queiras, teña, pues igual hai 300 títulos locales en Galicia. Non hai, igual que en Ferrol, non hai enorme tradición de publicar muitísimo, sí. Non hai concello, non hai entidade que non quere publicar algo, e moitas veces con materiais, para min, digo, en concreto, moi interesantes, non? É imposible absolutamente mirar os índices de todos. E hai un traballo que non sei se algunha cátedra ou algún departamento de biblioteconomía de Ferrol está formando neste eido, non? Aos futuros diplomatas, non? E non sei se na boa biblioteca pública é un traballo de chinos, sí, claro, claro. Se está a facer ou non. Non é tanto o volumen de publicacións periódicas que te pode remitir o Ateneo de Conchinchina como saber que un usuario conoza o contido desa publicación de Ateneo. Sí, claro, o problema é acceso. Bueno, o problema non é saber que cabeceras hai, non acceder a esa documentación e servila. No caso do Correo Gallego é unha copia que foi doada por Germán, o editor de Ferrol. O problema non só no Ateneo, esa copia está tamén na Biblioteca Municipal, no Día de Ferrol. O problema é que é unha digitalización sobre microficha. Es digitalización de microficha, con lo cual la microficha ya era mala. Era mala, e entonces... Porque habría que hacer una digitalización sobre el original. Aparte de que... Pero bueno, o que facemos... Ya, claro. Todo, eso foi unha doazón, todo o que digitalizamos Ateneo ten unha calidade, pois, excelente. No, todo o que se digitaliza, esas que foi un pouco mala sorte. Hai coleccións que evidentemente son doazóns e ten unha calidade pois un pouco mala. O que facemos cando digitalizamos e pasamos un OCR, o poñemos a disposición do usuario en formato PDF para que se poda buscar, ¿no? Nese aspecto. Hai moitas coleccións digitais, pero bueno, sí que é importante, a mí tamén me gusta ler, velo en papel, ¿no? Creo que además é unha vista, ti coes o Correo Galego, vas a unha páxina e visualmente percorres a páxina moito máis rápido que velo en pantalla. Sí. Entendes? Que pasa? Sí, é moito máis rápido. Se o tes ti, non o pode ter outro. Entón, a versión digital permite que un multiacceso e servilo a calquera parte do mundo. A parte para ti máis fácil copiar ou pegar a parte que te interesa e levala ese aspecto, ¿no? E tamén pa nós, porque o problema de Ateneo o seguimos tendo é a acumulación de material, ¿no? É dicir, Eso pois claro, sempre é moi se me pides imposible. unha cousa, pois teño que ir a buscala, porque dificilmente va a estar accesible como un libro, ¿no? Sempre te podes quitar periódicos, acceder a, pois, a mellor están abaixo, e desta maneira aposta polo digital é moito máis cómodo tanto para o usuario como para nós, ¿no? E o tema de conservar. Hai cosas que non se poden servir en papel, a democracia non la se pode. Democracia non se puede, ¿no? Este material que presentaba antes de Icones Veterinario, o libro este do século XVI, non se pode acceder en papel. Está bastante deteriorado, entonces se digitaliza. Claro. Hay algunos que estaban bien. El Faro de Ferrol, por ejemplo, que creo recordar que era del año Sí, lo que pasa 14, que estaba muy bien conservado. La democracia, que además es anterior, que es del 19, es que no podías levantar la hoja porque estaba cosido, Sí, aparte, además, claro, aparte estaba muy non mal somos estado. Casi obligados a manter ese material que é único, de aí a súa importancia, e difundilo, o sea, volvo a repetir, a Hemeroteca do Ateneo Ferrolán é moi importante, o sea, porque non hai en outro sitio, sobre todo ese aspecto. Sí. No, bueno, a ver, a nivel, evidentemente a nivel da nosa bisbarra, o sea, tampouco, pero bueno, Claro, porque sí. Pero a ver, comentamos antes, periódicos de agora, de A Voz de Galicia, Diario de Ferrol, o Correo Gallego, perdón, Correo Faro de Vigo, tes que ir a Coruña ou a Santiago. Pero en Coruña tampouco atopas a Voz de Galicia. Agora sí, a partir do 87, as edicións locais veñen todas no CD, pero antes non. Entonces, por eso resalto un pouco a importancia da Hemeroteca de Ateneo Ferrolán. A Voz de Galicia, como periódico, uns periódicos principais da comunidade, Ferrol Diario, o Diario de Ferrol, só existe colección no Ateneo Ferrolán. A veces sí que non se difunde, non se dá esa importancia, culpa tamén miña, evidentemente, non, digamos, darlle máis difusión, máis publicidade a estas cousas, aparte do todo o material do século XX e século XIX que se conserva, non? Non, evidentemente. E da calidade direi que en galiciana a veces temos peor calidade do material que visionas que eso que é galiciano, que acabo que debería ser un pouco de exemplo, non? A hora de servir ese tipo de imaxe, non? Pero bueno, non sei se Pasa que es un trabajo, vamos a ver, para sacar toda la información, porque habría que sacar, por ejemplo, lo que plantea Bernardo, sacar la información local, toda la información local, porque después va a depender del interés del usuario, porque uno buscará una cosa y otro buscará otra. Con lo cual, No, a lo mejor, claro, lo puedes bueno, hacer. no, a nivel local quizás Puede no se llegar a ser a lo mejor una Sí, base no de ten- datos sí, con no esa ten- información, incluso puedes sacarle a lo mejor algo remunerado a esta base de datos. Hombre, o tema, o tema de prensa, nos temos sempre cando registro, pois aparte do título e tal, sempre te certa información, algo metes, podes buscar, digamos, nesa base está todo ben informatizado, a prensa, ¿no? E a veces, se tes tempo, pois sí que o digitalizas, e a pasar de OCR, pois xa te olvidas un pouco para buscar. Non é tan inviable se tes unha colaboración a nivel local, non penso que sea tan inviable digitalizar todo a prensa histórica que se haya publicado en Ferrol ou na comarca, digitalizala e poder servila. Non creo que sea tan inviable, non? O tempo que tardas en digitalizar non é moi elevado, seguida o fas, non? O problema é cando a cadernazo, é máis complicado. Pero non creo que tampouco, hombre, quitando o Correo Gallego, o Diario de Ferrol, o Ferrol Diario, que es, bueno, son coleccións importantes, tampouco hai coleccións tan por volume, non? Tan longevas no tempo, non? A historia de Ferrol. Quitando, pois, dous, tres periódicos, non? Máis ou menos. Pero bueno, ahora como tenemos xente en prácticas, becarios, pois me axudarán pois a facer realidade pois ese proxecto, Ayudan en todo sempre. Evidentemente. Pero bueno. Hasta Yo quería preguntar, el catálogo están los fondos del Ateneo, sí, están los fondos del Ateneo en el catálogo colectivo de patrimonio bibliográfico español. Está, bueno, en no sé si red de bibliotecas, creo que se incluye, creo que no. Creo que no. Pero sería, tú sea, ¿no te acuerdas de que pasaran, de que hubiera algún proyecto para integrar los fondos antiguos en el catálogo colectivo? O el de Galicia, no, es que no había catálogo, cuando yo estuve aquí no había, es decir, el catálogo eran las fichas a mano. Ya, pero solía ir desplazarse un equipo a las bibliotecas de los monasterios, bibliotecas de especial interés, y entonces esto sería muy interesante. No, eso nunca se hizo. Porque aparte ahora, en el catálogo colectivo, se está vinculando con Hispana y ya se está accediendo que publican cosas a las publicaciones digitalizadas. Entonces sería, bueno, yo creo que muy importante dar a conocer los fondos que hay aquí, tan importantes, para que pasaran a recogerlos. Sí, no, bueno, sí que o problema de, bueno, o proxecto que iniciaba Barrié sí que era punteiro, ao fin e al cabo, a nivel galego. Sí, no, me refiero a difundir todo ese material. Porque, o digo porque o material que se utilizou era o máis importante, o máis significativo, ¿no? Entón sí que paralelamente o que diste se podía haber feito desa maneira. Yo creo que averiguarlo, ¿no? Pero yo creo que es ponerse en contacto con el actual servicio de la Consellería de Cultura y dar cuenta que ellos tienen que saberlo además. Es decir, Que pasa que Tomo nota de hubo proyectos, porque en aquel momento yo, por ejemplo, recuerdo haber estado, que había ido con Eliseo al Gaiás, habíamos estado hablando con Daniel Buján para hacer proyectos de colaboración y tal, y bueno, lo que pasa es que la biblioteca la vimos con casco, o sea, todavía estaba en obras, claro, y entonces, bueno, pero sí había una cierta sintonía en ese sentido, porque ellos, claro, necesitaban dotar a su propio archivo y a su fondo de contenido, y nosotros teníamos cosas también que les interesaban, como por ejemplo tenía mucho interés en Ferrol Diario. De feito, ese convenio al final non se levou, había un convenio Pero sí habíamos hablado ya para desde allí, desde la Biblioteca de Galicia, montar algún tipo de proyecto conjunto para reunir todo y lo que pasa, bueno, son cosas que yo del otro sí que nunca he tenido constancia tampoco, ¿eh? Sí, no, o que comentaba Pilar, sí que había un convenio firmado coa Xunta de Galicia, o tema de, en este caso interesaba para o arquivo dos fondos de Galiciana, de Galicia, no? Que era incluir ao Ferrol Diario, no? Que pasou? Pois que entre a crise ou a excusa era a crise, no? Todo o presuposto que había para ese convenio pois se foi reducindo, reducindo, reducindo hasta que apenas quedou en nada. Despois chegaron as obras de rehabilitación, aínda que ese fondo quedaba accesible, al final quedou pois un pouco o que pasa en moitos casos, no? Pois reduccións de presuposto, pero había un convenio firmado case coa Xunta de Galicia para digitalizar, neste caso a Ferrol Diario, e que eso sí que era interesante, de Ferrol Diario, e incluíron no repositorio digital de Galiciana e tamén a nosa páxina web. Non nos olvidemos que cando o tema de digitalizar vou ser un pouco egoísta, non? O quero ter eu na miña páxina. Tampouco creo que me paralelamente o poña tamén pois a mellor Para mí galiciana a veces es un error. E diste, no, pero bueno, o podes embeber e podes far referencia Hoy puedes a nosa acceder web. a pares, europeana, todo, con prensa digitalizada de todo, La Vanguardia tiene todo digitalizado, a veces libre, o sea, Puedes abierto. tenerlo, puedes Sí, seguir claro, no. La referencia No, va a ser Pero tuya hay un siempre. recolector que va a captar y que vas a aparecer ahí. Claro, me La refiero, importancia de no, aparecer en un servilo catálogo desde nosa colectivo. plataforma web, me refiero, como a Vanguardia o ECE, o sirve desta plataforma web. Claro, pero hai referencia, europeana o hispana, claro, que referencia dice europeana, ella, tal y eso. Publica y hay cosas Claro. de prensa, de fotografía fantásticas, donde siempre te van a dar la referencia de archivo o de biblioteca, de procedencia. Claro, son recolectores. Lo que hace esto es difundirte, expandirte y que se conozca. Es que incluso pensando eso en el futuro y en la supervivencia y tal. Yo creo que el proyecto con la Barriez en principio era salvaguardar. O sea, voy a ser muy sincera, había mucho depredador en los alrededores. Y la idea fundamental primero era la conservación física y en el Ateneo. Y hablo muy sinceramente en ese sentido. Yo si llamo a Santiago para hablar con el registro de la propiedad intelectual es porque te vienen a decir cosas, entonces no. Está aquí. Una vez que se hace público y se digitaliza con la Barrié, ahí ya nadie va a discutir nada. Vamos. O Pérez Varela, o que yo, de nuevo David Luján, e unha serie de personas máis, pero ainda Raquel tamén, a posteriori, etc., ¿no? Por non decir nomes, era intentar encher aquel inmenso de obxectos. Sí. Non de disquetes, sino de coleccións. Sí. Entón quería arrebatarlle quería claro. A Fundación Pensol. Y siguen un poco en esa línea. Es verdad, porque tienen un espacio muy grande, muy claro, y bueno, querían llevarse allí todos los archivos de Galicia, o sea, es decir, el reino, AUS y todo, querían meterlo todo allí. La biblioteca de Alejandría, ¿no? Aglutinar todo en un... Evidentemente eso no... de centralizar... Claro, no, nosotros no nos planteó ni eso siquiera, ¿eh? Es decir, nosotros nos quedábamos físicamente con el Ferrol Diario, se hacía una copia digital que se quedaban ellos y otra nosotros, o sea, para mí era fantástico, porque también era una manera, o sea, porque... Ferrol Diario, bueno, la verdad es que está bien, lo que pasa es que es un periódico que es de mala calidad, no sé cuánto aguantará, pero tiene una impresión muy mala, pero bueno, quiero decir, o sea, te abarca un periodo de lo que es Ferrol muy amplio en ese sentido. Bueno, pues si se digitalizaba mejor, porque bueno, tienes ya después a disposición de los usuarios de una manera más cómoda, que sí hubo usuarios muy reticentes a ver una copia digital de un periódico. É incómodo, te podes buscar no texto. E iso é unha claro. Increíble. No, bueno. Claro. No, pero digo que non a fixo Ateneo. Claro. No, evidentemente. Hai sistemas que recuperan de A ver, tamén nos vimos cando se fai a amor de eso, cando se fai un OCR, recuperar por texto audio a veces, non hai que fiarse, ¿no? O CR automático non é correctivo, claro, ¿no? Evidentemente, ¿no? Entonces, bueno, facilita moitísimo, ¿no? Además, se sabes buscar, facilita moitísimo, ¿no? Evidentemente. Hai distraccións boas, hai distraccións malas e outras, pois, pues, eso, pois, pues, no caso do Correo Gallego, pois, moi mala, ¿no? Pero bueno, porque se fixo daquela, pois, eso, un único ficha. É unha pena porque non hai Hora Galiciana publicou hasta no 1903, pero que o Correo Gallego non teña digitalizado o seu fondo, pois casi un crimen, o sea, tal como el Correo Gallego, que ten o Faro de Vigo, ten a Voz de Galicia, e el Correo Gallego non. De feito, eu teño chamado, bueno, ahora donaron, de unha maneira, ese material ao Vallás para que digitalice, pero que inicialmente os periódicos, a prensa non o tiñan eles, Correo Gallego, o tiña a Biblioteca de Galicia, ese material, non? Así que é un pouco unha pena ese aspecto que non este digitalizado de unha maneira máis mellor, es que non existe. Existen as microfichas, que sí que as temos, pero digital hasta 1903 ou 1938, con a calidade que pero bueno, tamén son investigadores, supone, sodes moi, cada vez exixides máis, non? O sea, xa que o podes levar pa un pen para o consultar desde a casa, non? Tamén quere... Sí, por eso todos tenemos gafas, tanto archivo. Luego sí que es cierto que hay cosas que no puedes apreciar en una copia digital como no, claro, hablando un poco de bueno, documentos antiguos, pues que no sí. Es lo mismo, pero bueno, el acceso, tener documentos tú en tu casa para consultar también en cualquier momento, porque a veces también te hacen la copia en CD o incluso en línea, y poder acceder a cualquier documento en cualquier momento. Sí, no, eso se además, outra cosa, non sei que investiga me decía, claro, eso non se pode buscar, ainda por riba que tes o acceso Vía web, o podes consultar desde Valencia, desde Madrid, ¿no? Pues tamén, hombre, que sexa como Google, ¿no? Que podas cualquier cousa te a tope, pues, No, pero bueno, xa de aí o fin de esta plataforma, da nosa plataforma. En imagen tamén, que non podes. Sí, bueno, aí un pouco tamén o tema de non engaño, que si tampouco servimos, pero non servimos todo, o que quera buscalo, pois ten que ir pouco a pouco mirando, descargando, non? Bueno, sí, cada un E limita o acceso, pero tamén limitamos un pouco o acceso, non? Ese aspecto, non? No, pero sí hay mucho, porque la Biblioteca Nacional, la Hemeroteca Digital de la Biblioteca Nacional Sí, moito está fantástica tamén. Eu comentei un pouco antes, non é roubar físicamente, pero sí digitalmente sí que nos queremos que a nosa plataforma pois Yo a mí no, lo que dice Carmen me parece sea consultable, non? O sea, non é, fai tempo pois sí que Es una pelea. No, porque ao fin e ao cabo ti podes embeber a página web onde queiras. Nas bibliotecas pois meter a túa No, página web. El problema es que alguien llegue a tu web. Claro, y eso te lo facilita. Pero para eso está Galiciana, e para eso está, claro, eu decía, é que meter a referencia, me entende, en Galiciana, en Europeana, sin ningún problema. Pero me gusta que a xente acceda á miña web e descargue os arquivos da miña web, non? Bueno, porque va a ser mellor que as demais. No, yo porque va a ser máis opinión no estoy de va a ser máis acuerdo. sinxela e vai ser seguro de consultar. Entonces non é claro, coas novas tecnoloxías tamén, pero me refiro, claro. Efectivamente, la propiedad intelectual va a ser, o sea, Y así incluso si puede aparecer en Google que la gente y acceda a tu página desde allí, sí, no, es perfecto, unha página web, pero me refiro que el tema de centralizar tanto físicamente como digitalmente todo o material, a mí sempre parece unha barbaridade. Cando accedo a Galiciana, accedo, porque al fin e al cabo, accedes ti e moita xente, non é eso? Pois tes o problema de acceso. A veces se cola, máis a menudo do que debería, non? Ti podes poner unha web, un servidor de comunicación, se que fas, bueno, pois redirecciono, que es, vou consultar mira, Ferrol Diario, non? E cando clico, en vez de directamente acceder ao servidor que ten Galiciana, pois te redirecciona a nosa no servidor ou a nosa páxina web, onde podas descargar información, non? Un pouco de direccionar, non concentrar todo o saber, tanto física como decía A mí no me parece, a mí no o me precio de parece cultura mal. E tal. Además as novas tecnoloxías isto permiten, pois digamos que calquera biblioteca pois de C poda Yo coller a creo súa que documentación, subila na web eso es e que teña mirárselo. Unha referencia pois a Galiciana, mira, esta documentación está aquí, tes a ficha bibliográfica en Galiciana, a descripción dese material, pero a hora de clicar, pois accedes a Pero tiene a que web. estar primero un Ah, bueno, claro, no. A ver, cando me refiro a isto, me refiro é o tramo final, no? É ahora a páxina web, ou plataforma esta web. Pero sí tamén pos en valor as bibliotecas pequenas e as difusión, que accedas á súa web, se que centralizamos todo. Pero Non é incompatible, ademais é moito máis Claro. La fábrica de Ferrol están en Europeana porque están en un sitio de Aragón. O sea, A iso me refiro, o sea, non é Museo de Aragón. Eu non chegaría ali, pero de esa maneira sí que cheguei. Ah, non, sí, claro que queremos estar nas redes como es de biblioteca, por suposto, pero me refiro que, bueno, que No, sí, a fábrica esta de lápices que había en Ferrol, que eso desde aquí las sabedes. En unas clases siempre poñen unha búsqueda en Europeana Ferrol para que se Sí, claro, no, a ver, Y aparecen los lápices estos. Sí. De Johann Sindel. Si non me recordo mal, exactamente esto, en un museo o algo así de Aragón. Entonces, claro, para mí fue una sorpresa y me pareció súper interesante, ¿no? Entonces, tú buscas y te pueden aparecer mapas de Ferrol que están... Que eran muy buenos. Sí. Sí, no, Yo tengo algunos. Falamos do mesmo, pasa que eu digo un pouco a pirámide, Europeana a pirámide, pois vas diversificando. Falamos do mesmo, xente que este incrustado pois, na nosa información Europeana Galiciana, pero va a acceder, pois sí que tamén, mira, da igual clicar, descargar de a páxina web de Galiciana que clicar e descargar da nosa páxina web. Eso mesmo. É a cuestión conceptual o de visionar a web. Ah, no, pero evidentemente, claro. Y después el que tenga interés llega a tu propia web, porque andas buscando un montón. Pero A referencia está sempre nas redes. te permite que una mayor cantidad de gente te conozca. Claro. Eu me refiro, é para el, claro, buscador galiciano. Van a llegar a tu web y van a conocer. É o que un pouco que tamén quere dicir, a Lo de mellor me Hispania, explique, por ejemplo, todo. Me explique mal ese aspecto, pero o que puede decir, ¿no? Paralelamente, as dos deben convivir, ¿no? Sempre destralizar. Sí, eu quería un pouco, bueno, a idea que tes un pouco é resaltar a identidade de institucións como Ateneo, que poden quedan un pouco diluídas baixo paraugas, non estamos falando a nivel técnico de espermeo e non, pero claro. Eu lembro que cando naceu Europeana se vendía como Google europeo, o vendían eles mesmos. Vamos a crear a competición de Google. E hoxe en día Europeana, que sí, debaixo de todos esos protocolos que recolle, protocolo aberto, que recolle os metadatos de arquivos de toda Europa, eu cando recibo os boletins de Europeana me quedo hoxe un pouco sorprendido, aparte de saber que toda esa información ven de multitud de institucións públicas, me quedo sorprendido ver que o que era a competición do Google hoxe en día se limita a facer como unha, chamamos, curadoría de contidos, é dicir, enviarte cousas relevantes, ¿no? E darte enlaces para que os insertes en Pinterest, en as redes sociais, todo empresas privadas americanas. Digamos. Eu estou de acordo un pouco coa tua visión esa de... A lo mejor tenemos, Bernardo y yo tenemos una visión distinta, No, yo creo, porque lo vemos como investigadores. Pero podes hacer igual, o sea, o problema é... Sí, yo no. No, ten en conta, vamos a ver. Ahora non, que non temos activa a web, ¿no? Pero bueno. Ah, No, continúa, continúa. No, que, un pouco, que penso que a idea é un pouco esa, ¿no? Sí, porque técnica, evidentemente non discuto o acceso ou onde se accede, pero, No, pero a visibilidade, a publicidade yo que te creo dá. que ese siempre ha sido un problema de las instituciones pequeñas, que se han mirado y como cerrado un poco en sí mismas por miedo a que las devoren. Yo creo. O día que estamos co tema este do personal branding, a identidade, o marketing en todos os ámbitos, porque nos hacemos a información por medios telemáticos, por internet, etc. Digo, hoxe en día está moi en boga eso. Eu penso que a idea esa de que non quede, eu penso que é un usuario que entra en Europeana non ten ni idea de todo o que hai por debaixo. E en moitos casos o que dices, quizáis a nivel moi técnico, se te preocupas de saber de onde ven esta imaxe ou de dónde Pero ven vamos este a ver, arquivo, este pero vídeo. yo, por ejemplo, como investigador, siempre tengo que citar un lugar de procedencia. Sí, pero Sería el bueno, Ateneo, evidentemente. Sí, pero bueno, no, eso por supuesto, pero bueno, o tema de acceso, Vamos a ver, sí. Estamos hablando, me parece a mí, que está detrás, para os que non somos profesionais de biblioteconomía, como arquivista, está vendo un problema, unha cuestión. Hai moito arquivo, moita biblioteca que considera que os fondos que ten son propiedade privada. E non queren ni moito menos, que estabas insinuando, que ninguén nos poida arrebatar en copia digital ou física. Igual que podes atoparte en concellos. No, yo te digo lo que he vivido, ¿eh? Sí, por supuesto. Ojo. E que igual que hai moitos investigadores que consideran que atoparon un dato Que a nadie se le ocurriría hacer en la biblioteca municipal o en la Biblioteca Nacional las cosas que pretendían hacer aquí. Bueno, pero roubarse. ¿Eh? Roubarse. Claro. Pero diciéndotelo a la cara. Sí. A mí me ha pasado. Eu prefiero utilizar unha expresión Yo un lo de la pouco máis- Barrié, y lo digo sinceramente, era proteger fundamentalmente. Moito saqueador, e moita saqueadora de arquivos e bibliotecas. E que teñen en casa, de repente te enseñan cosas e dices, "Joder". Chegaron a decirme que me daban copia dunhas cartas da miña avoa. E sí, que eran os originais das cartas da miña avoa. Claro. O sea, é unha concepción de ese, pero bueno, E despois hai unha cuestión que, por exemplo, que quería poñer falando de arquivos, ¿no? Nos arquivos militares te encontras con que a partir do ano 36, por exemplo, hai moita documentación privada dentro das causas. E non sei se plantea un problema irresoluto, e o sabe ben claro. Vamos a ver, eu acompañei, como es testigo, a familiares de personas que perderon a vida en defensa da libertad, por decirlo educadamente, ¿no? Do ano 36 a cando queiras. Mire, é que esta es unha carta de mi madre a mi padre, que a tenía que cartera cuando me mataron. Ah, no, pero non se pode segregar a documentación. Bueno, por favor. Sí. Eu teño sustraído cousas, eu digo, Toma nota, Carmen. En este sentido, ¿no? Hai fotografías, que a única igual fotografía que hai un difunto, por exemplo, ¿no? Entón, claro, aí te encontras con outro problema de unha concepción do arquivo, neste caso, que debe ser extensible a biblioteca, como privado. E para, sí, e porque tal exemplar o regalou Pepito e está dedicado por Juanita, sí. Entonces, aí se plantea outro problema, e lo digo como ciudadano. Pero yo no, como no, yo no lo decía que los fondos del Ateneo sean propiedad del Ateneo. Yo cuando lo dije, y en referencia a lo del proyecto de la Barrié, lo dije plenamente consciente de que hubo gente que vino aquí diciendo, eso es mío, me lo llevo, y yo llamo a Santiago al registro de la propiedad. O gente que venía y que de tener problemas y decir, ah, no, me lo llevo, no, mira, esto ya está, pero es que yo no quiero, yo quiero llevarme a mi casa el original, perdona, estás diciéndome que quieres llevarte a tu casa una revista de principios del siglo XX. Pero, o donar a esa persona. No. O sea, cosas que nunca se atreverían a hacer en otra biblioteca, pero que lo hacen aquí porque creen que es la casa de Tocamarroque. Bien. No, está claro. O sea, y que te protestan porque... O sea, y te lo estoy diciendo sinceramente, estamos todos en confianza y de eso. O sea, y eso ha pasado. Y entonces, una de las cosas que yo quería con lo del proyecto de la Barrié era que incluso públicamente se supiera que eso estaba aquí, que era, digamos, propiedad del Ateneo en algún sentido, es decir, que no era de Pepe Pérez para que se lo pudiera llevar a su casa como le diera la gana. No, el tema, ¿sabes? O sea, quiero decir que tuve problemas por eso. Con varias personas y en diferentes aspectos. Entonces yo lo que intentaba era proteger eso. Aparte de la conservación, que es verdad que la democracia estaba que se caía a trozos, creo que era de mayo de 1891 el periódico, o sea, a trocitos se rompía. Eu tamén, o sea, un pouco de decir, claro, unha cosa de difusión, o sea, eu tamén teño que defender o meu posto de traballo, ao fin e ao cabo, é dicir, vale, eu hai que difundir todo, evidentemente, pero tamén necesitas unha retroalimentación que, pois, unha publicidade, sabes? O sea, depende do investigador, evidentemente, que cita a fonte, pois esos detalles. Nunca pides un cambio de os económico, pides sí que cites ou publicites o nome de Ateneo, non? Ao fin e ao cabo. Entón, cando fas o tema, pasando tamén no tema digital, non? Claro que se sirve o que sexa e se difunde, eu sou dos que hai que difundir todo. Sempre coa limitación. A limitación de que eu vivo desto, teño que darlle publicidade ao que é o Ateneo, que aquí hai cosas importantes, non? Entón, claro, cando chega, pois, Asunta, te quere digitalizar todo isto, e tú, vale, perfecto, sin ningún problema. E a cambio que teño? Porque eu vivo de certas cousas, certas subvencións, certas demás. Entón, claro, se non tes, o asunto é acaparar, dices ti, Alicia empezou, además creo que sería casi un rol comercial. Cantas máis documentación, pois a mellor máis cobraba, non entendo, non? Entón, o tema de acaparar, non, tens que acaparar. E as pequenas bibliotecas, además máis en Galicia, por súa idiosincrasia, teñen que ter unha reglamentación, sexa en presuposto, pois, en fondos, o que sexa, non? Pois, son crítico co tema do gallás, eso de acumular, eu quero ter un espazo para meter 1 millón de libros, non? Ti tens que ser punto de referencia. Se buscas alguna documentación, e máis agora coas novas tecnoloxías, pois mira, a esta biblioteca de C, a ten digitalizada, e podes descargar. O por sistema interbibliotecario a podemos pedir, non? Por que? Porque en Galicia non podes aglutinar toda a información, pois non centralizala. O dito, porque hai 30.000 poblacións, é moi difícil acceder. Entón sempre fui un crítico en ese aspecto. E o tema de, vale, eu te sirvo o que queiras. Pero claro, o Ateneo Ferrolán, a súa hemeroteca, pois presta un servicio á sociedade e quero seguir prestando. Entón claro, non é non querer é meu, non cho deso, non, cho deso, pero necesito unha publicidade, unha visibilidade, claro, ¿no? Que eso se visibilice. Nunca, Ateneo nunca va a poñer pegas por servir, por difundir, nada por estilo. Para eso está o tema de Ateneana, da web, é precisamente para iso, para facilitar aos investigadores, e non solamente investigadores. Cando falamos de Europeana, un investigador sí, pode estar acostumado a mirar pois nestas páxinas técnicas, ao fin e ao cabo, que a veces miras en a Europeana, Galiciana, e tú, pero isto como é? Onde está para o arquivo? Como descargo? Como miro? Como está a lupa, no? Non? Pois eu poño na pel de pois, calquera que quere buscar unha historia do seu avó e busca en Google. Non vai buscar en RPA, eh? Vai buscar en Google e accede a unha web que xa sinxela. Así que, pois, isto coñezo, como, mira, como é o explorador de teño en casa de Windows. Aquí descargo, pa, eso tamén o fin, de aí o comentaba en todo o tema do software, no? Sinxelo, simple, accesible e aínda que non cumpre os protocolos que marca a normativa, non, de bibliotecas, pero me dá un pouco exactamente igual, porque o meu fin é aos usuarios. Os usuarios non son técnicos. Entón, un pouco tamén buscas tamén eso, tamén os vicios de Biblioteca Nacional, de Galiciana, Europeana, no? Con toda a parte técnica desta forma, este formato, e tú, pues que, a veces a mí, eso que sei como vai, a Biblioteca de Betanzos, a Biblioteca habitual de Betanzos, me parece máis sinxela que Galiciana. A Biblioteca de Betanzos é unha tabla de este, que ten unha tabla normal de este, e todos os apartados de todos os PDFs que hai. Ten a tecnoloxía de Google, porque ten indexado por Google, ten o buscador de Google, é moito máis rápido e efectivo, casi que Galiciana. Entón, o Ateneo, por seu tamaño, non aspiro a máis, nin a menos, non? Ao fin e ao cabo, é sempre servir aos usuarios, non? E que a xente vexa, ostras, pois o Ateneo sí que vale, o Ateneo pois sí que ten importancia, non? De aí conxugar eso, ser un pouco egoísta e tamén difundir, non? Tamén decía un pouco Pilar, non? Hai xente con moita cara, hostia, hai bos investigadores e hai malos investigadores, hai bos usuarios e malos usuarios. Sí. Hai malos profesionales e bos profesionales tamén, eh? O bibliotecarios e malos bibliotecarios, non? Pero bueno. Entonces, bueno, é o fin un pouco do Ateneo, da nosa biblioteca. Creo que é importante por isto, non só por fondo local, sino por o fondo hemerográfico. Bueno, no ano que se firmou o convenio era algo punteiro, e o sigue sendo, eh? Porque salvo que entidades moi como Galiciana ou públicas, hai poucas entidades que teñan o volumen que intentaremos subir a web e a xente poda consultar, non? E dentro dos Ateneos, salvo o Ateneo de Madrid, que tampouco ten poucas publicacións, non hai moitos máis, non? Que teñan este tipo de servizo que queremos poñer a andar, non? Ao fin e ao cabo. E todo a coste cero, non? Só gratuito, digamos, o importante tamén que o dinamizador común, digamos, das bibliotecas de Galicia é que non teñen medios. Fai pouco unha visita pois a bibliotecas da Armada falando do tema do presuposto, non tiña. Tío, es que está recortando, pois nada, 500 euros, 1000 euros e todo isto. O sea, é unha tontería, eso non afecta nada, digamos, presuposto na crisis. Entón, a maioría viven pois, de doazóns, intercambios e de colaboracións coa xente da rúa totalmente, non? Tío, o sea, pa mí ten moito menos unha biblioteca como Ateneo ou outra biblioteca que con moi poucos recursos, gracias á tecnoloxía, pois sí que presta un servicio ao nivel de que pode dar Galiciana ou outro tipo de institucións, non? Ao fin e ao cabo, ter O de idea. Fotocopias, porque mira que se hacían fotocopias de prensa aquí. Sí, ahora se escanean e che damos unha copia, digamos, Aquí escaneada. fotocopias de prensa, vamos. O sea, Eu penso que, bueno, o que permitiu a tecnoloxía foi iso, digamos, pois pequenas institucións, pois Hombre, tienes ocupar más difusión y es mucho más fácil. Ocupar un, joder, porque un sitio na rede, digamos, de bibliotecas con poucos recursos, ese tipo de problemas, non? Ese é un pouco o fin desta biblioteca. Non sei se Penso que apuntar algo máis ou comentar algo máis. Eu penso como a ti, hai que estar os que poidan, mesmo no noso caso, no arquivo militar, non estamos todavía nesa dirección, pero os que poidan apuntar europeana, pois parece moi ben, pero penso que tamén hai un sitio para as webs dos sitios pequenos ou grandes, non me importa. Porque eu penso nun investigador, claro, se pensamos en alguén que entra en europeana por afición, non? E que busca, pois, o Ferrol ou a San Xavier, que ten unhas imaxes espectaculares das cristaleras. Pois está moi ben, pero eu probei o buscador de europeana e de verdade que é para morirse. Hai estudios que din que cando buscas oito veces atopas o teu resultado en europeana. Eu penso que non, eu penso que as oito veces abandonas. Ás veces atopas o que queres, pero outras veces non. O sea, europeana por agora non é a panacea tampouco, sobre todo o que é o tema buscador. De aí a sindicación de contidos, as exposicións virtuais que facilitan un pouco que a xente pois de a pé poida disfrutar, non? Sí, no, de es que algo. un pouco tamén o que tamén comentaba Xoan, un pouco da parte técnica, o ten que ser, digamos, a porta que abra para diferentes estancias ou webs, digamos, de pequenas institucións, non? Pero a veces técnica, A veces nos metemos un pouco técnicamente, ten que cumprir os requisitos, ten que ser así, ten que ser así. Claro, eu non teño maiores coñecementos para facelo, entón contratar ou subcontratar todo ese traballo e queda ese material sen difundir. Que ao fin e ao cabo é difundilo, como sexa. Que está peor ou mellor, mira, es que non tengo CR, es que isto está mal estruturado, mal descrito. É igual, pero podes acceder a él. En ese aspecto, facilitar un pouco nese aspecto, decía, técnicamente, mira, no, é un WordPress. Bueno, pero aí hai o mellor, pois eso, medio millón de arquivos digitalizados con OCR que falan de Ferrol. O sabes, e podes buscar. É un pouco, decías ti, e me pasa a mí, e sou técnico, claro. Cando vas a Europeana vas a unha cousa, cando vas a web do Ateneo, pois vas a un contido preseleccionado, digamos, non? Non é o único que va. Sí, exacto, decía Ana, pois a mellor paso máis de que non. Pero bueno, esa pues, como unha preselección que hai feita. Penso que as dúas cousas son moi necesarias. Sí, no, tens que estar na rede para que dé publicidade e tal, pero Mira, como unha biblioteca especializada, pois é precisa, é unha biblioteca generalista, tamén é precisa, non? Cada unha ao nivel dos seus usuarios. Aparte nos temos que facer valer, non? O sea, non, o tema do arquivo militar, a cantidad de documentación que hai impresionante, que desbordado, non? O sea, maior dentro da tua parcela puideras, pois eso, saltarte un pouco o institucional, non? Podes facer a tua maneira, que puedas subir información. No hay nada como ir allí, sentarse allí con los documentos. Pero bueno. Por agora, Claro, é un pouco tamén a pega, non? Se cal enriarse salto reglamentos, a Sí, a posible. Claro. Sí, o teño por casa ainda o de arquivos militares e tú, uff. Aí, Bueno, a veces hai que, pero tiene un archivo muy bien organizado, ¿eh? Yo la verdad que pasé un verano fantástico allí. O sea. Pois está fresquito, non? No, pero penso que hai que un pouco actualizarse as que cando estudio na carreira, pois sí que está moi ben, sabe toda a teoría, pero claro, a realidade, sobre todo en Galicia, é moi distinta, non? Moi distinta. Pois coas bibliotecas, por aí tú, es que algunas non teñen ni en Pontedeume non teñen un ordenador casi de consulta. Pero que Pontedeume é un exemplo, Espera, porque porque aí tes un conflito que te encontras con un señor extraordinario que ten que combinar archivo e biblioteca e fai unha exactamente igual. Sí, claro, non ten recurso, sí, claro. Entón, non pode funcionar No, cando claro. ademais o arquivo físicamente está en lugar diferente onde está o concello ou a onde está a biblioteca. Sí, claro. Eso es un absurdo. Eso es un absurdo. No, é unha pena porque además funciona moi ben de que de Pontedeume, ten cantidad de socios tremenda, e parece mentira que non teñas unos recursos, digamos, mínimos, mínimos, eh. Por eso digo que recortar en este aspecto, no? Non supón, es que Vamos a ver, que o problema é incluso en relación, perdona que vos lo diga tan directamente, en cuanto a titulación. Porque claro, o que hai en Ferrol é unha diplomatura, daquela un concello contrata a unha persona para facer se fora funcionariado grupo B e exixe un rendimento que sería grupo A1 ou grupo A24, porque, ¿no? Entón, claro, hai outro problema, os concellos, desgraciadamente, non ven a necesidade de dotar un concello como Mugardos, Ah, bueno, claro, sí. ou o de Pontedeume, Sí, ou concienciar, moitos sí. outros, El de Ferrol. El de Ferrol. Edex, perdón, en Betanzos facía milagros. Home, aquí por lo menos non hai queixa, Ferrol, numéricamente. Numéricamente, pero quiero decir que la titularidad es de una única persona. No, Lo que pasa que ahora está José, claro. Pero, por ejemplo, Alfredo también en Betanzos. Pero 30 por tamén levou un museo. Sí, también le va mucho a las Mariñas, con lo cual, claro. Home, E pasa nas Pontes e pasa. Sí, home, concienciar. E encima, hai un aspecto que supoño que, bueno, eu como son o decano, o recordo moi ben. Cando Alfredo Conde foi conselleiro De Cultura. Dotara unhas becas moi curiosas para ordenar arquivos municipais. Para sempre Sigue habendo, non? Esas becas, non? non? Ordenaron magníficamente. Esas becas. Acabaron de ordenar e todo sigo como antes, claro. E un pouco De tal maneira que, por exemplo, o arquivo de Ares, o fondo histórico do século XVI para aquí, Sí, non sei. Esa parte está moi ben, lo sabes ben, está moi ben ordenada. Cando chegas a 1974 para aquí, non desfeito. Claro. No, é un pouco decía, a veces te has parado en unha inversión brutal en o Gaiás, un miles de millóns, No tiene con esa cantidad de podías dotar a tórticas pequenas, no? E que prestan, a base do tema das tecnoloxías te permite No hay, acceder sin no hay comparación, porque por pequeño presupuesto que tenga una biblioteca municipal, esta nunca tuvo presupuesto. No, Empezando por ahí. Por supuesto. No, pero bueno, Es decir, aquí hubo ordenadores porque la Fundación Barrié dio mucho dinero. Y hubo ordenadores de uso público y sillas nuevas y estanterías. Temos ordenadores de uso público tamén, o sea, ordenadores de uso público, ¿no? Y del bibliotecario. Quiero decir, yo antes de eso, todas las noches dejaba la CPU al lado del radiador para que a la mañana siguiente encendiera. Que si no le ponía el radiador al lado a la CPU, al día siguiente el ordenador no encendía. Claro, era así. Había que tratarlo con cariño. Entonces, claro. É que eu penso que recortar neste aspecto non creo que a inversión a nivel de bibliotecas sexa tan elevado, digamos, para decir, recortamos en cultura, non creo que o gasto de cultura este aspecto sexa tan elevado para que provoque esos recortes, ¿no? Pues mira, es que a mí con 500 euros pues me solucionan o ano, por exemplo, para adquirir material, un ordenador ou equipos. Recortar 500 euros non ten sentido, un presuposto, es que a crise e tal. Pois eu digo que a nivel bibliotecario os arquivos Galicia, xa España, é moi baixo, ¿no? Pero non por o tema a nivel informativo, sino porque por non subvencionar un recurso tan básico como un ordenador, é unha cousa en internet, e con eso, con esta ferramenta, ¿no? Con ideas e con un coñecemento, nin eso, buscas en internet casi, copias, pegas a un código e sirves a túa biblioteca, se ve no mundo, o sea, ese arquivo, pois non sei, o zumbido, fai pouco escaneei, no? Digitalicei ese periódico, creo que de Ribeira ou algo por estilo. Pois, calquera que este en Ribeira pode escanear, o pode servir na web, e a biblioteca pública ou Galicia o que ten que facer, darlle publicidade e dar referencia a esa información. Ese aspecto. Entón, bueno, que pasa? É complicado cambiar todo isto, e pouco a pouco, pois, se pelearemos para que en público está claro que son verdaderos héroes esta xente de bibliotecas así pequenas. Eu estou encantada, eu estaba, bueno, entereime un montón de cousas. Bueno, aquí hemos recogido flores del tejado, setas. Bueno, temos fauna tamén que se pode admirar desde sí, o tellado, ¿no? Que era a observación de aves, pues tamén se pode, o pode facer, ¿no? No, aquí en el tejado de la biblioteca ya no hacían nido, de la cantidad de vegetación que había, las gaviotas ya no hacían nido. Y yo en primavera recogía flores del tejado y en invierno setas. Arquitectura de bibliotecas, arquitectos y bibliotecarios es otro tema, ¿no? Digamos que daría aquí, para outra tarde, los bibliotecarios más sufridos de Ferrol fuimos siempre los de la Ateneo. Pero mira, ya estabais creando ahí un antecedente de los huertos urbanos. Sí. Fuisteis pioneros. Pero bueno, non sei se... Gracias por vir e por aguantarnos, non? Por vir nunha tarde tan boa como... Sí.